Este xoves darán comezo ás festas do Carmen de Porto do Son. Aínda que as 5 xornadas de celebración ofrecen gran variedade de actividades, o día grande será o venres coa procesión marítima. Tamén o sábado a Romaría do Loreto congregará a gran cantidade de visitantes. Este ano incluso tamén a festa de Loreto que cadra en sábado, pois ao cadrar en sábado vamos a ter unha influencia grande de xente, esperamos tamén recaudar aí diñeiro. O Carmen vamos a que o viernes día 8, pois casi seguro ao 100% que contemos tamén ca ministra de Pesca, que, como me dixo a conselleira, a conselleira xa vai a estar, como me dixo a conselleira, pois que lle gustaría ver pois unha procesión marítima. Ademais, os actos principais destacan as numerosas actuacións de música e baile, pasarrúas, xogos infantís, exhibicións deportivas e as verbenas nocturnas, coas orquestras máis destacadas do panorama musical galego. O peche das celebracións terá lugar o luns día 11, coa tirada dos fogos de artificio. E despois de noite teríamos o Palladium e o Combo Dominicano. Ás 12 teríamos os fogos de artificio a cargo da pirotécnica Resúa. Despois teríamos o pasarrúas ca festa da agua e cunha traca final. Dende o Concello quixeron agradecer o gran esforzo realizado pola Comisión de Festas, que este ano se estrea na organización dos festexos nun tempo récord. O Fran reuneu un equipo de persoas responsable, un equipo de persoas traballador, un equipo que prácticamente en 2 meses organizou as festas do Carme de Porto do Son, traballando diariamente, facendo actividades para recaudar cartos case a diario. Todo este esforzo pagará a pena, posto que a intención desta nova comisión é seguir levando as rendas destas celebracións por moitos anos.